e ao sacristán que tamén nos axudou noso equipo. Moitas gracias. Un gran aplauso para el. A nosa Malagoas Pascolares, a Polifónica Vigo San Miguel de Oia, a Polifónica San Lorenzo de Besar, o Coro Miñón Comando Topo e a banda de música Liga San Miguel de Oia. Agora, agradecería que os directores baixaran a recibir o homenaxe de todos nós, por favor. Jorge Fernández González, Don Ángel Antonio Montes Abalde, que mañana domingo e a 7 da tarde de mañana na Escolexiata de Santa María de Baima estaremos outra vez ali con este mismo concerto, outro concerto, quedan ustedes todos convidados. Moitas gracias a todos e a todas por a súa presenza e ata o primeiro concerto que esperemos sexa pronto. Buenas tardes a todos y a todas, bienvenidos, gracias por estar aquí, público, los intérpretes non entendemos o noso traballo, os nosos esforzos como público. Necesitamos ter onde representar, necesitamos sentirnos artistas, pero con público, o público é fundamental. Eu quería corroborar todos os agradecimentos están mencionados, quería tamén dar unha mensaxe de valor, non sei de como explicarlo, de motivo de moitas grazas a estes tres coros que, cando realizamos este proxecto, enseguida dixeron que sí. Eu estou alucinado das capacidades que teñen algúns deles, algunhas persoas que son integrantes dos coros, non saben de música. Iso ten un mérito que é un exemplo, creo que para todos os que estudiamos música que para todos estamos nesta profesión e que isto é un exemplo de unha vez máis non se necesita ser músico para ser artista, só se necesita interpretar, creer e querer facer. Moitas gracias a todos.